Animal de compañía. Tractor. Moi buena. Hombre, Lizardo. Que tal, non contaba con Xa usted vexo aquí. que hai moito choio nos horas. Bueno, cheguei ben, non vai usted pensar. Nada, estaba lendo un artículo. O artículo que eu lle... Sí, no, era un artículo sobre a Delta Cron. Estaba aquí De mirando. tacón. Moito me gusta a min esa orquesta, eu todo chavalas. Están buenísimas todas, e cantan, moito me gusta. De tacón. Que di? Delta Cron. Del tacón. A variante esta nova do coronavirus que detectaron alá por Chipre. Non está usted posto. Por caramba. Chipre? Claro. Carallo, pues tamén lle puderon chamar Chipirón. É que non teño imaginación ninguna, coño. Que lle porá o nombre a traballar? Home, pois hasta ten razón, home, verdad que non quero no Cai detalle. de caixón. Oi, por certo, ahora que está aquí, home, que me acordou outro día, vou chamar, pois pasouseme. Que tal a dieta que lle dei outro día do veterinario aquela que lle dei do veterinario? Non lle vexo eu... Chaparracha, güey. O segundo día veu generosa que non tiña embudo para trasejar o viño e levou un chirimbolo que me puxo no pescozo. Bueno, home, Alá. pero así... Pero non me funcionou, Vou dicir unha cousa, eu penso que en verdade Alhazar ainda engordei un chisco, Fua. Ainda tuvo que lle facer outro burato máis ócito, A menos non foi, Non, No. se digo eu que non. Pero pare un momento, estou pensando eso se cadra lle retención de líquidos, porque eso tamén é unha cousa que... Hostia, pode ser, Ves? Eu o líquido reteño muchísimo, Eu agarro un vaso de viño na mão e reteño que non hai Dios que me dé quitado, Cuidado. Pode ser, pode. Pero... Pode ser. Ai, Dios mío, vamos a ver. Eu non lle dicía por eso, me dicía, bueno, voulle dar así un detalle. Se usted sabía que un ser humano normal, o corpo está formado nun 70% en agua. Usted sabía eso? Dixo usted, Claro. un ser humano normal. No meu caso será de viño, que eu agua non bebo, Me cago na vida. Pero mira, vamos a ver unha cousa. Pero, espere, é que se cadra ten razón, carallo. Se é verdade eso que di usted, todo non estou gordo. No, quieto. Usted está gordo como un burro, non veña ahora aquí. No, se é verdade eso que di usted, eu non estou gordo, carallo, eu estou inundado. Inundado. Estou inundado. Inundado. Hombre. Inundado ten usted a cabeza. Se é home. líquido todo. Usted ten a cabeza inundada. Mire, eu por moita dieta que lle dea, se non fai algo de ejercicio non vai adelgazar, entende? Usted leva unha vida moi sedentaria. Sí. Sede teño muchísimo, eu teño sede Bueno, home, todas as ala. horas. Levanto-me a mañá e xa teño sede. Mándolle unha caña de ervas, e xa empeza así. Que non. Que usted tiña que facer algo de ejercicio, algo que lle Bueno, guste. Eu que sei, por que non proba unhas clases de zumba? Verdad? Todo. Zumba. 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 Non sabe o que é zumba? Dios, pero usted é un ignorante. Usted é un burratado en pau. Vai Oiga. explicar todo, Dios mío. Zumbar as abellas, voulle zumbar a vos No, un bastonazo no niol. no. Non me volvo a chamar ignorante, No, se poña así, home, que... A ver, que lle explico? A ver, zumba, aparte de ser un ejercicio moi entretenido, verdad que é entretenido, aparte é cardiosaludable, entende? Ai, será, carai, será. Quedou como estaba. Sí. A ver, é un baile con ritmos latinos así, que se moven moito. Ah, xa sei, unha rumba, carallo, unha rumba. Baila, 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 esta rumba la guitarra, esto siempre cantaré, pero no siempre cantaré. Unha rumba. Que rumba, home, que rumba, Dios mío, dixenlle unha zumba. Por zumba yo caneco, eu non sei o que é. Non Nada, conozco. quedou como estaba. Vale, mire, digo unha cousa. Voulle facer unha demostración, que me apunteo a clase de zumba, me cago en la mar, xa verá. Voulle explicar como se vai la zumba, xa verá. Oye, Gabicho, búscame por aí algo de zumba que teñas por aí para meter. Hombre, chaval, búscame aí algo que teñas por aí. Dios, pero que é. Vamos. Jakey, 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 jakey. Jakey, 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 jakey. Jakey, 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 jakey. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Jakey, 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 jakey. Jakey, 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 jakey. Jakey, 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 jakey. Tú la ves. Tiene una sanduca en esos pies. Terremoto, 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 terremoto. Parece unha tarabela nunha leira de millo, ai. Terremoto, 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 fuego. Que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene. Vamos a ver cómo lo sostiene, que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene. Vamos a la mar. Gracias, chavales. Bueno, se non vexo non quero. Dios, pero deixoume usted sorprendido. Quedou abraiado, que sí? Está feito un profesional da zumba ese. Gustoulle? Pua,
Mire, sabe o que lle digo? Pois xa sabe, home, se sabe. Convenceume yo, carallo. Buah, Convenceume. pon a ver que me Vou fai ir caso. agora mesmo á zumba. Pois oe, alégrome que o convencera porque vai vir de maravilla, xa verá, vaya, Vou vaya a zumba ahora que vai mesmo- vir contento. Oio, vou ir agora mesmo a zumbarlle un cocido e unha botella de viño. E se caga e dalle zumbo por riba unhas filloas con mel. Ande vai a rascar o carallo por aí usted a máis atrapallada. Este pensa que eu sou un Pero, rapaz. ainda por riba mandamos ao carallo. Pero por favor, home. Este quer acabar comigo. Víctor, cuidado que vai zumbarlle non sei que é capaz de ir polo xamón da cañiza. Non mo toques o do xamón, Este non é cardiólogo, é zumbólogo. Está por Sí, bueno, riba. ese- Por favor.